Interpretada e creada por sexto de primaria. Aplausos de calcio, fósforo e magnesio esenciais para o saudable crecemento. O anuncio de nocilla é toda unha sensación. Os tempos cambian un montón e vos deixamos unha nova versión saudable a mogollón, unha receta rapeira Da velada arpeira. Cinco doces dátiles de palmeiras versátiles. 50 mililitros de leite fresca, toda ela moi fresca. 20 mililitros de aceite de oliva virxe mesca viva. E por aí veñen as cociñeiras. Pero non. Hai varia elaboración. Poñeden moita atención. Avelas tostadas, peladas, repeladas e trituradas. Desusamos e picamos os doces dátiles versátiles. Non esquezas mesturar unhas pingas. Pingarelas das mezcladas.
preparamos con encanto sen perder o noso canto. Haberás cortadas, peladas, repeladas e trituradas. Cacao en pó 100% desengrasado. Entonces las versátiles cheos de magnesio e ferro. Leite fresca de vaca ou amendo. Finalmente, e sen perder a pauta, aceite de oliva virgen extra viva. Preparade o batedor.